Ben, pois moitas grazas por este relatorio dunha nova e unha novísima investigadora. Temos agora, penso que imos razonablemente ben de tempo, temos agora como unha media hora para o debate, para a discusión, case convidaría a doutora González de Blanco a que se incorpore á mesa. Ben. Faltanos unha cadeira, penso, Xosé Manuel. Si, eu utilizo a miña cadeira, esa Non, está. o menos, non sei, que me dá rabia. Non sei. Ai, mira, xa non. Aquí. Sí, entre as dúas, por eso, ali no extremo. Así, fala desas tres ex cátedra, nunca mellor dito. Ben, preguntas, comentarios, suxestións, por favor. Moi interesante as dúas intervencións. Eu quería facer unha pregunta en relación, non? A que tú comentabas moi ben, Antía, a verdad que o sintetizaches moi ben, non? É certo que hai no que é o traballo de campo, non? Da investigación, como un rexeitamento por parte de algunhas das persoas entrevistadas a considerarse emigrantes, non? Pero sí que a min me parece que hai un punto diferencial, non sei que pensas ti, que pensas Sandra alrededor diso, que os galegos e as galegas entrevistadas se ven máis na categoría emigrantes que outros, digamos, membros de outras partes do Estado, non? Que é un pouco que a min me chama a atención, non? E creo que ten moito que ver con unha construción cultural ou con unha proximidade sociolóxica á emigración. E se ven un pouco máis dese rol. Eu xa sei que faría falta, non? Pois un estudio máis pormenorizado, non? E non tan fragmentado, quizáis, non? Do que é esta nova vaga migratoria, como moitas outras cousas en investigación, pero en ese sentido, bueno, quería preguntarche iso. E a segunda cuestión, non? É certo que, bueno, pues todos levamos como casi ideolóxicamente a idea, non? De que esta emigración é casi unha migración forzada, non? E ti explicabas tamén moi ben, pero a dúbida que a mí me cadra, efectivamente, é se non é tan forzada, non? E efectivamente entender ou empezarse a concebir a emigración como un polo de posibilidades, non? É dicir, que realmente é moi difícil cambiar a estructura societal, non? E os problemas endémicos que ten a sociedade galega, a sociedade española, ese mercado laboral, non? E bueno, es decir, realmente estas persoas teñen mellores condicións de vida pasado un tempo, teñen mellores empregos, teñen mellores oportunidades nestas cidades globais. Isto é así. Entón estamos un pouco moitas veces sobredimensionando pois ese gol, non? Ou esa importancia do retorno, quizáis, e ao mellor o estamos tamén chamando a un retorno frustrado, non? Entón, bueno, como non credes que é necesario un cambio de discurso en torno á emigración, xa, digamos, nunha perspectiva xa como máis global de mobilidade, máis global, digamos, de necesidade de justamente desas redes e deses polos de cidades globais que acumulan esas oportunidades, non? Non só Berlín, Londres, París, sino a propia Madrid, a propia Barcelona, oferta e concentra capital económico que en certa medida posibilita esas mellores insercións, non? E esa mellora carreira profesional. Eu vou ir abrindo boca, pero tamén reparto, porque aquí hai moito, non? Aquí hai moito que trinchar. A primeira cuestión, eu creo que é un tema que tamén introducías ti, non? Na investigación que fixeches, que é a identidade e a autopercepción como emigrante, que nos preocupa moito a quen investigamos, non? Sobre esta nova diáspora, porque temos ese prexuizo de que esta xente que marcha non se considera emigrante, non? Lle pregunta, te consideras emigrante? Non, me considero un expatriado, porque me va mejor, non, esta etiqueta. Efectivamente, non? Eu creo que temos como é unha obsesión máis investigadora que do propio colectivo, e iso tamén di moito de nós, non?
di moito de nós como se non nos acabáramos de querer creer non a dimensión do fenómeno ou as características do fenómeno. Non? Eu penso que tamén necesitamos reflexionar sobre o que facemos nós coas categorías cando llas botamos na cara a unha persoa nunha entrevista. Pero esa é outra cuestión. Non? En calquera caso, sigue tendo interese preguntarlle a un colectivo non de persoas a través de entrevistas individuais como lle gusta definirse non? E definir o proceso no marco do que se marchou do país. Non? En ese sentido, o comentario que fixen en relación a sentirse máis expatriado porque convén, porque te coloca do lado de quen é millor valorado socialmente e de quen lle foi millor nese proceso, eu creo que se produce nas persoas que saíron de todos os territorios. Sí que é certo, e unha reflexión un pouco máis impresionista, porque non analicei con detalle esta cuestión nas diferencias entre a migración galega frente a outros territorios, están aí as entrevistas, o podemos facer, non? Pero que as reflexións dos e das emigrantes galegos son moito máis complexas, máis ricas, teñen outras chamadas e outras componentes. Non? E esa autorreflexión identitaria efectivamente está moito máis nutrida da que persoas que saen de outros territorios nos que a historia migratoria persoal, familiar ou incluso de cultura migratoria do seu país ou rexión, pois é moito menor, ou significativamente menor. Non? E iso tamén aludía ao principio a importancia non dese capital migratorio. E en canto a segundas cuestións, esa é realmente complexa e eu creo que en certo modo ten moito que ver coa pergunta que lle trasladaron onte a Xorxe, non? E que hai dimensións nas que analizar esa cuestión, na dimensión micro, individual, de se unha persoa quere ou non sair do país e que oportunidades lle ofrece o país para desenvolverse e autorrealizarse persoalmente e no seu emprego e nas súas circunstancias persoais, e outra cousa a nivel macro. É obvio que a nivel micro e particularmente entre a xente galega, emigrar se consolida como unha opción porque sempre foi e nunca deixou de selo. Non? Outra cuestión é que a nivel macro analices a situación do teu mercado laboral non? E dos distintos sectores productivos e digas contra, que demonios nos está pasando non? Que non somos un país de camareiros e de camareiras. Non? Eu creo que son distintos planos de análise non? Que se poden articular e poden dar unha resposta. Agora ben, tampouco teño moi claro que esa asunción colectiva, non, de que, bueno, pois como non vamos dar colocado, entre moitas aspas, non, a toda a nosa poboación cualificada, pois asumamos que un certo nivel de emigración estrutural sempre vai existir. Non sei se o propoñería así, aínda que eu sí que concordo que un certo nivel de emigración estrutural sempre vai existir. E máis nun país como o noso. E máis en unhas circunstancias nas que estamos favorecendo que exista a emigración e que a xente marche e volva e veña ou quede. Estamos favorecendo iso coas nosas políticas públicas, asumímolo e non o problematizamos. Non? E ademais é inevitable, é dicir, temos a gran cantidad de xente fora que ten relacións, que vai, que ven, que volve, polo tanto, é asumible que un certo nivel de migración estrutural vai seguir existindo. Outra cuestión é que iso xustifica o legitime que emigrar teña que ser unha opción, sí ou sí. Non? É unha maneira de responder bastante galega, que non conclúe moito, pero que sí que lle dá un pouco a volta a túa pregunta, porque me parece que é máis interesante enfocala desde esa altura. Pero dito isto, eu ata aquí, e tampouco podo dar respostas definitivas, así que cedo palabra. Non sei. Eu un pouquiño con respecto ao que comentabas do cambio da necesidade dun cambio de discurso máis cara á mobilidade e quizáis desvencellando un pouquiño máis a emigración desvinculando un pouco da emigración como unha necesidade ou como algo forzado. Eu algo que por un lado lle vexo sentido, incluso tamén pois, ese salto a pensar máis en mobilidade, e tamén a ese concepto de mobilidade líquida, pero por outro lado a mí xenerame moitas preguntas, porque eu veño de facer campo en Suecia e como que, bueno, para todas as persoas as que eu entrevisto é unha estrategia individual que funciona ben, que os leva a ter unha boa vida. Pero no fondo, esa decisión de emigrar, esa decisión de estar fora, está baseada na imposibilidade que teñen para formar as súas vidas como lles gustaría no seu país. Entón, ao final, tampouco me gusta demasiado pensar que a emigración non é exactamente unha necesidade, senón que é máis unha elección. O sea, non é exactamente unha necesidade. É diferente, por exemplo, o caso de o rapaz que ao mellor se vai a Berlín porque lle gusta o tipo de música que se potencia en Berlín, pois aí é unha cuestión totalmente de gustos. Pero a xornalista que traballaba 55 horas a semana
en Madrid e que migra en Suecia está super ben, vai polo segundo fillo, pois eu entendo que sair desa precariedade tamén era unha necesidade para ela. Entón, gústame manter un pouco esa imaxe porque creo que é unha realidade tamén. Pero, bueno, dende logo sí que hai cousas moi diferentes e hai que darlle unha pensada. Teño aí moitas batallas co tema de migración líquida. A ver, usted, despois usted e despois Está... Xorxe. Podemos agrupar preguntas, se vos parece. Espera, que chego o micrófono. Grazas. Bueno, parabéns polas presentacións, que son moi esclarecedoras, pero a min das dúas o que me chama a atención é as cifras, que me parecen exiguas, non? En xeral, a sensación que me dá é que con estas cifras, que son bastante homologables a calquera outra área xeográfica, realmente pódese falar dunha nova diáspora galega. Se entendemos por diáspora un movimento, digamos, migratorio con certa cantidade, non? Que sea significativo cuantitativamente, ou simplemente o que pasa é que a sociedade galega está máis ou menos homologada a outras áreas xeográficas de Europa, non? Polo que decides e polo que dicías ti, Antía, non? Europa fomenta, non? A mobilidade, esta internalización permanente e como que Galicia está metida dentro dese grupo sin demasiadas características distintivas, aparte deses vínculos con previas vagas migratorias que, como distí, tampouco son tan mayoritarios últimamente. É simplemente isto. Grazas. Ben. Grazas. Bueno, primeiro ocurríaseme un comentario en relación á pregunta que lanzaba Belén e como eu teño entre mans unha investigación semellante, teño feito campo con este tema, sempre creo o tema das etiquetas, os relatos, gustoume que decías, Antía, é moito máis unha preocupación nosa como investigadoras que dos suxeitos migrantes. Aínda que é certo que hai todo o rato se produciu un discurso político de xustificación, de dar un sentido colectivo que era un proceso individual, porque sempre te vas sentir mellor se o teu non é unha dor individual, é unha dor colectiva. Pero pensaba, claro, damoslle volta, se é unha cuestión netamente, se é unha opción, se non, se é unha opción entre as posibles ou se é algo obrigado. E isto en realidade dista moito da emigración de outros momentos. O sea, a non ser que falemos de migracións políticas, de exilio, cando falamos da migración económica, quero dicir, preocúpame, tendo eu mesma escrito sobre isto, se non estamos complexizando o fenómeno demasiado, porque sempre que falamos dunha migración económica se daría esa tensión. A falta de posibilidades económicas é, obviamente, o que ten definido os movementos migratorios do pasado. Entón, non sei, o sea, lanzo como dúbida que a min me asalta cando eu mesma escribo isto. E logo, quería dúas preguntas concretas que creo que sirven para as dúas investigacións que puxestes enriba da mesa, respecto a como son as relacións da galeguidade na diáspora. Son máis, a xente vaise máis por falar dos grupos de Facebook, non? Como novos espazos de socialización, buscan galegas e galegos en Londres ou españois en Londres? Non sei se vistedes isto. E logo tamén quería preguntar sobre o tema do idioma. Non sei se no voso cualitativo estaba isto incluído, pero como se precisamente esa posible socialización con galegos na diáspora se dá e se mantén o idioma ou non. E se vistedes migracións que xa fixeran fillos alí e fillas, pois se mantuveron o idioma ou non. Grazas.
Obrigado. Obrigado pelas exposições. Foram muito claras, trouxeram uma série de elementos e também elementos factuais, entre aspas, e de ideias. Duas notas, duas perguntas. A primeira nota é sobre as categorias. Nós falamos da categoria de jovens e depois há a questão da categoria de imigrante e a mobilização da palavra, que se pode também ver de outra maneira. Até que ponto é que uma pessoa que imigra para o Brasil aos 5 anos e continua a viver no Brasil aos 80 ainda pode ser referida como imigrante? Quando é que acaba a aplicação da categoria? Eu lembro-me também de que há muitos anos, quando fazia entrevistas, às vezes, à pergunta profissão, algumas pessoas respondiam imigrante, que não é uma imigração, não é uma profissão, é um processo sociogeográfico. E quando respondiam era porque imigrante aparecia como uma coisa mais valorizada do que dizer a profissão. Dizer a profissão que era pedreiro em França não era bom. Imigrante em França queria dizer que eu tive sucesso. Ainda por cima era numa área de segundas residências. E o que eu acho que é interessante sobre estas categorias é talvez perguntar-nos porque é que, como vocês fazem, porque é que é mobilizada uma categoria e, sobretudo, que benefícios é que traz para o coletivo que a mobiliza. Não é para os que estão de fora, mas para o coletivo que a mobiliza, porque é que ao mobilizar, o que é que ganha em dizer eu prefiro ser expatriado e não ser imigrante, eu prefiro ser imigrante e não ser outra coisa. A segunda nota é muito na linha deste debate que falou a Belém, que se falou ontem, que se disse hoje aqui. Que é porque é que às vezes, por exemplo, eu também tenho uma perspectiva mais negativa das migrações. Não é no sentido individual, completamente de acordo com a Antia. Pequenas economias abertas, em territórios que são Estados-nação ou Estados, no contexto espanhol, Estados, entre aspas, comunidades autonómicas no contexto espanhol, numa economia mais global, é normal que tenham migrações. Nós hoje acharíamos isso normal, porque o capital circula, as pessoas circulam, as empresas estão integradas, há expectativas de fazer formação fora, isto é normal. O que me faz alguma confusão, não é confusão, aquilo que a mim me desgosta é que a manutenção de assimetrias dentro da Europa, com os Estados do Sul em situação de desvantagem, não é? E que quando aparece uma crise são aqueles que são depois os que levam a pancada maior em termos dos processos de ajuste, e daqui a 20 anos temos uma nova crise, há novo ajustamento estrutural, nova responsabilização do Estado, vivemos acima das nossas possibilidades, o mesmo discurso de preconceito que aparece do Norte em relação ao Sul, nós também temos preconceitos de outro tipo, com certeza, não há povos que não tenham preconceito, mas e a imigração é uma peça deste processo de desigualdade, é que é isso que me preocupa, porque a verdade é que o Sul, entre aspas, e simplificando muito, troca qualificados que envia para o Norte por migrantes mais velhos, imigrantes que investem, alguns deles mais velhos, no Sul. Mas depois, só para vos dar um exemplo do que é esta desigualdade, é que em relação à política fiscal, à dos impostos que têm a ver com a imigração, se chegam a Portugal muitos suecos e muitos finlandeses e que recebem aí os seus salários e as suas pensões, porque Portugal tem taxas muito baixas. Eu tenho passados 2 anos o Ministro das Finanças da Finlândia a dizer acabou o acordo de não dupla taxação, porque as pessoas têm de pagar impostos. Ou cobra Portugal ou cobrimos nós. E a mesma coisa a Ministra sueca. Mas, ao mesmo tempo, quando a Holanda e a Irlanda taxam muito baixo as empresas portuguesas e as empresas europeias, e elas deslocalizam as suas sedes para Amsterdão ou para Dublin, já há muito menos discurso sobre não vamos ter harmonização das taxas fiscais sobre as empresas. E, portanto, é apenas um exemplo. São este tipo de coisas que eu acho que precisam de correção ao nível das políticas, porque a imigração é uma coisa normal. Eu também vejo muito menos, enfim, há muitos portugueses qualificados e outros, e galegos, espanhóis, nos países do Norte, mas eu vejo muito, fora das empresas transnacionais, eu vejo muito menos suecos, holandeses, ingleses, a fazerem as mesmas funções no Sul. Tem de haver aqui uma troca. Há muitos alemães que imigram, e ingleses também. Não é, nestes mais qualificados, não é propriamente em números significativos para os países do Sul. Eu não sei como é que se corrige a assimetria.
mas acho que as políticas que temos não levam muito a essa correção e perpetuam esta situação periférica. Pronto, e gostava de ouvir o vosso comentário em relação a isso. Duas perguntas concretas. Uma é a imigração galega no contexto espanhol é diferente, eu sei que não exploraram muitas diferenças, mas é diferente da imigração de outras comunidades autonómicas. Porque às vezes me parece que a imigração da Galiza é mais parecida com a imigração portuguesa do que aquela que se faz de outras regiões de Espanha. Mas não tenho nenhum fundamento empírico para isto. Vocês podem ter, eu não tenho. Portanto, é saber se há. E a segunda pergunta é a relação da velha... Já ontem, depois não houve tempo para o debate, quando naquela última sessão em que falaram as pessoas das associações, até que ponto é que há uma relação no destino da nova imigração e da velha imigração, sobretudo na vida social. Nas empresas já foram dados exemplos de empresas que tinham antigos galegos e portugueses e que agora empregam a nova vaga, etc. Mas para lá disso, em termos de associações, momentos de encontro, etc., o que é que acontece? Porque ontem, ao ouvir as intervenções, pareceu-me que havia uma imigração antiga com um conjunto de estruturas sociais e uma imigração moderna com outras estruturas sociais quase sem encontro. Mas é uma percepção que pode ser errada. Qual é que é o contacto social no destino entre as duas, a vaga antiga, ou o que resta dela, e a vaga nova? Obrigado. Vamos estas tres preguntas e despois facemos unha seguinte rolda, de acordo? Por favor. Sí, bueno, eu comentando un pouco o que decía aquí ao final sobre como son estas relacións, non? Sí, en canto ao tema das relacións sociais, os contactos que teñen e demais, bueno, no noso estudo si comprobamos que as entrevistas que fixemos e cuestionaron tamén que esta nova migratoria non é como a dos 60-70, non acode aos centros de galegos, non que existían antes as asociacións que comentaban, porque eles non os ven como un lugar que lles poida aportar nada para eles. De feito, algunhas persoas foron ali, pero digo, é que se organizan unhas actividades de vamos a ver un partido de España contra o que sexa, ou un día que fan comida española, pero realmente a eles non lle atopan o sentido, non é o beneficio de ir ali. Para eles é moito máis doado facer xuntanzas, quedar a través da rede, organizar realmente algo que a eles lle interese, pero o que son os centros galegos, con toda a importancia que tiveron no seu momento, eu penso que na actualidade non lles están achegando moita, non sei se dicir beneficio a esta nova inmigración, máis ben habría quizáis que investigar tamén por aí cal é o rol destes centros galegos na actualidade, porque agora mesmo están un pouco, non sei se dicir estancados, pero non sei cal é o beneficio que lles achegan a estes emigrantes, e sobre todo empregan as redes sociais e o que dicían de eles acoden a estes grupos de Berlín pois sí, realmente sí, polo que eu falei con eles, hai moitas persoas que empregan estes grupos para buscar aloxamento, o tema da vivenda que é algo realmente complicadísimo, depende da casuística, pero ambos, todo o que poida chegar información incluso para non só a vivenda, senón búsqueda de mobiliario ou contactar con un médico, calquera cuestión a buscan nas redes. Se non teñen un contacto persoal directo, que normalmente se teñen contacto persoal directo, prefiren contactar con unha amizade ou con un estudante que coñeceron cando estiveron de Erasmus ou algo así, pero se non é o caso, pois directamente estes grupos das redes si son realmente útiles para eles. Non sei que pensades vos. Me dicir algo a respecto disto? Sí. Non tanto como historiador, bueno, tamén como historiador, pero bueno, viví varios anos en Múnich, onde tin aulas na Universidade Ludwig Maximilian. Fundamos, xunto cun enxeñeiro que estaba tamén, bueno, que pertencía arquetípicamente a esta nova diáspora, un grupo chamado Galegos en Baviera, un grupo de Facebook, unha WhatsApp, etcétera. Bueno, aí tiñamos un grupo heteroxéneo variopinto, pero que maiormente correspondían a este perfil, ainda que había algúns perfis que, despois o comentarei, obedecían máis a trazos da antiga migración, xente que literalmente ficou no paro. O meu colega Alberte, máis inxenuo, eu non agardaba antes que son iso, mira, hai un grupo que se chama Peña Galega de Múnich, que é xente que estivo aquí dende os anos, chegou aquí nos anos 60, 70. En Múnich había pouca inmigración española en xeral, pouca inmigración galega tamén en xeral, moito menos do que en Frankfurt, etc., en parte por unha cuestión cos camiños de ferro. Eles chegaban a Frankfurt e despois ian cara ao norte, máis ben, non?
Entón estaban moi vencellados á Igrexa Católica. Entón el contactou coa Peña Galega de Múnich. E da Peña Galega contestaronlle, el escribiu en galego, contestaronlle en castelán, a dixe, moi bien, sí, que bien, bueno, sí, pueden ustedes venir los domingos después de misa y jugamos a las cartas. Claro, a reacción dunha persoa que estaba, dunha moza que estaba de Ourense, que estaba no grupo, dice, xogar as cartas. Iso que ela xa non sabía o que era xogar as cartas. Físicamente, con cartas de papel. Ela xogaba na computadora, non? Entón, aí realmente o contacto foi inexistente. Ao mellor este caso foi extremo en troques. Eu vin o exemplo contrario nun lugar de bella e nova emigración como é Nova York. En Nova York, na Casa de Galicia, que está en Queens, a diferenza do que ocorre cos centros galegos na Argentina, que son basicamente centros de sociabilidade de terceira idade, digamos. Ali resulta que un tiña a sensación de estar nun bar da Costa da Morte. Había xente da bella inmigración, de camadas intermedias e da nova inmigración profesional, que é ali porque se comía ben, porque se podían ver os partidos do Celta ou do Deportivo, porque había ambiente, sobre todo había familias con nenos, pero sobre todo existía unha sorte de diversos chanzos, diversas camadas. ¿No? Por iso, como apelando á complexidade a que se refería Antía, eu penso que tamén neste caso un pouco cada destino é diferente. Efectivamente, nos no grupo de WhatsApp de Galegos en Baviera moitas veces comentábamos, sobre todo moitas brincadeiras novas do país, pero basicamente eran cuestións prácticas. Se nos puñan voz directos, e despois unha moi importante, todos queríamos saber onde se podían mercar grelos. Ata que ao final o conseguimos nun negocio de turcos. Seguide, que tedes moitas preguntas. Sí, temos moitas preguntas, pero eu xa non sei nin por onde atacarlle. Porque... Mira, o de grupos de galegos e de españoles, polo menos o que vi na Alemania, é que a maior parte da xente practica o dobre patriotismo. Está en grupos de españoles, está en grupos de galegos, está en grupos de europeus do sur, había que tamén estaba en grupos de portugueses, todo dependía, pois, segundo as necesidades, e que hai a xente moito máis pragmática. Si eu vou retomar un pouco a cuestión do debate das categorías, porque saiu tanto na pregunta de Luca como na nota e na reflexión de Xorxe. Non, efectivamente, a cuestión das categorías no campo, a min resulta moi interesante, efectivamente, na liña no que di Xorxe. Como se mobilizan e para qué? Non? Se moviliza a despatriado para diferenciarse, se moviliza a profisado migrante pois porque queda mellor dicir iso que a túa ocupación maliña que tiñas en Francia, non? Como se mobilizan, como se crean, como bricoleas con elas segundo para qué, non? No traballo de campo iso é realmente interesante, pero que igual tamén nos podemos facer a pregunta, igual un día podemos xuntarnos varias persoas que traballamos sobre as migracións, dir como as mobilizamos como académicos e académicas das migracións e para qué, non? Porque onte, pois, por exemplo, Susana expuña o caso de contestar críticamente un pouco o concepto de migración líquida, pero tamén no debate con Roberta veíamos esta tensión que ás veces temos co concepto entre migracións e mobilidade, non? E tamén, como decía agora Xorxe, que nunca deixamos de chamar migrante unha persona que xa leva 80 anos en Brasil sendo portuguesa e que xa non se lembra de Lisboa. E seguimos colgando etiqueta de migrante porque así nos ven na estadística e nos conviene e tampouco... Non, entón, igual tamén é como mobilizamos nosas categorías e para que en un contexto en que tamén se nos están rompendo bastantes categorías e os marcos legais que facilitan ou impiden certo tipo de migracións e as distintas xerarquías espaciais que existen, non? E as xerarquías dos pasaportes tamén nos están alterando toda esa produción teórica de categorías. Entón, eu penso que isto tamén ten a súa... non ten a súa tela por detrás. Non? En calquera caso, tamén ata a cuestión das categorías con esa reflexión que comentaba Xorxe, non das xerarquías espaciais e das asimetrías do sur de Europa, e de que efectivamente igual a pregunta é por que non temos suecos e suecas nas nosas empresas do sur de Europa como expatriados. Non? E se asumimos que efectivamente un nivel razonable de migración estrutural pois pode existir para Galicia ou para España, pois tamén o pode existir para Suecia ou para Dinamarca, e que se non se produce, hai detrás outro tipo de asimetrías macroeconómicas que teñen impacto na dimensión microeconómica, só que é moi difícil non tecer todo o fío que vai unir
eses procesos non argumentalmente. Perdón. En relación cas particularidades da migración galega fronte a outros territorios, e aquí xa tamén lanzándome un pouco porque tampouco temos, non, eu penso que unha dimensión empírica tan contrastada como para dicilo. Eu teño ese pálpito tamén que a migración galega ten unhas características moito máis semellantes á portuguesa do que a de outros territorios de España, particularmente no que ten a ver coa cuestión do capital migratorio e da cultura migratoria. Iso é un factor diferenciador fundamental. E o outro factor, por exemplo, tamén a escolla de destinos. Esa emigración suiza, creo que esa articulación da que falaba Marina, que non se sigue conectado, non, de sistema de migración, retorno, transnacionalismo, non, ese encadeamento xeracional, efectivamente facilitado por un determinado marco legal, pero que fai que Galiza e Suiza sempre estuveran non en un diálogo, en un trasvase, en un vaso comunicante. Iso é algo profundamente singular e que non ten a emigración de Andalucía, nin a catalana, nin o resto de xente, non, de outros territorios, pero o capital e a cultura migratoria eu creo que nos asemellan moito, non? E en canto a pregunta, que eu creo que está parcialmente tamén respostada, non, polo comentario que fixo Xosé Manuel sobre a relación exclusivamente no ámbito da vida social entre a nova e a vella migración, eu creo que tamén aquí Alejandra ten moitos elementos, non, que ela pode apuntar da súa experiencia moi concreta do terreo. Eu comento da miña moito de observación, non? Eu vi varios puntos de contacto. Un foi, e este sí que me sorprendeu, o do activismo político, particularmente en Francia. Moita xente galega e española renovaba contactos con xente da vella emigración ou descendentes da vella emigración a través do activismo político. Houbo xente da vella emigración, sobre todo descendentes, que se engancharon a Marea Granate e que se engancharon a todos aqueles, porque políticamente lles traía reminiscencias. En ocasións eran descendentes, vamos a decir, de emigrantes, e vou simplificar moito isto, de emigrantes económicos, que é unha categoría que tamén temos que darlle un encaixe por aí, e outros tamén eran descendentes do exilio. Polo tanto, esa construcción política do suxeito emigrante para a nova diáspora lles interesaba e lles chamou. Entón aí engancharon, non? E aí sí que houve un punto de contacto. Incluso aí xa familias, parellas, formadas de xente da nova emigración con descendentes en terceiro grau do exilio español en Francia, non? O sea, que xa hai parellas mixtas, mixtas de distintas vagas, me refiro, vamos decirlo así. E outro elemento, efectivamente, son os centros galegos con un papel moi ambivalente a moitos niveis, non? Como refuxio da morriña, non? En ocasións en que te apetece ver un partido de fútbol, comer pulpo sí, un refuxio da morriña, o que acudes en ese sentido, pero ao mesmo tempo un sitio do que te distancias, pois porque eu tampouco vou aos centros sociais e os bares os que van a xeración maior que a min, porque non te sintes identificada, non, coas actividades que se fan ali e non te chaman. E iso tamén é porque non houve esa renovación, o fluxo parouse e empezou en un determinado momento uns cantos anos despois. E eses centros galegos resistiron como puideron, os que puideron, non? Pero non souberon en moitos dos casos adaptarse ás novas demandas, ás novas necesidades, ás novas actividades que querían facer as persoas que chegaban. En algúns casos, hai casos de éxito, e hai casos de directivas híbridas, de xente da nova e da vella migración, hai algún caso de centros que conseguiron ofertar actividades que sí que son do interese, non, da nova emigración, e en moitos dos casos, pois isto non foi así. Non, e hai unha relación, pois eso, de, bueno, pois apeteceme ver un partido de fútbol, vou ali, apeteceme comer polopo, pois vou ali, pero non moito máis. De feito, esta movilización de categorías intentando vehicular certas xerarquías na mesma, eu a teño percibido moito nos centros sociais de, bueno, estas eran, mira como que tuveron que marchar de Galicia, en que condicións, eu veño de outra maneira, cuidado, eu non son un emigrante como a eles, eu son outra cousa, non? Entón, en esas circunstancias tamén se movilizan certas categorías migratorias en ese contacto. O sea, que un contacto que tamén se produce desde distintas alturas. E iso tamén é interesante, pero non sei, penso que isto estou respondendo parcialmente. Non sei se Sandra tamén quere apuntar algo, porque, en fin, vou dar máis marcha ás preguntas, eu aí, non sei. Sí, sobre as relacións entre a nova e a emigración, que claro, apuntabas un poquinho, quizás é o máis obvio que nós na nosa vida cotidiana tampouco temos unhas relacións interxeracionais na nosa vida social moi forte, entón nos casos en que hai ademais un corte super grande entre a vella e a nova, pois obviamente penso que o normal é que non haxa demasiada interacción, a non ser que haxa outros factores como pode ser o activismo,
que una os intereses das xeracións. Pero, por exemplo, non sei se igual sería interesante ver no caso de Suiza, porque é como o destino que ten unha evolución máis continua, donde non houve tanto corte entre a bella migración e a nova, máis ou menos foi se mantendo. Sería interesante É unha hipótese interesante, ver desde esa logo. relación no caso de Suiza, porque é onde non hai corte. Eu, Sí. Bueno. un apuntamento sobre, parece moi interesante o que comentabas de que en Francia sí que hai, digamos, unha certa intercomunicación, porque eu aí sí que vexo un certo elemento de continuidade co que foi a relación entre a nova emigración, a emigración económica, entre aspas, dos anos 50 e 60 a Francia e a súa relación co exilio. Noutros países eran dúas esferas de sociabilidade bastante arredadas en troques e moitas veces os exilados reaxían con certo desprezo cara as novas vagas de inmigrantes, que lles parecía que eran franquistas, que esqueceran o que era a loita, o que fora a guerra civil, etc. En troques en Francia, pois aí o PC, sobre todo, os activistas comunistas optaron desde un primeiro momento por non, estes son, temos que facer propaganda entre eles, son traballadores, etc. Entón, parece moi interesante que iso, de algún xeito, tamén se siga manifestar hoxe en día. Sí, un pequeno momento de propaganda non deixedes de escoitar Radio Conchita, que é un programa de radio que fai a Asamblea de Feministas Españolas en París e que chaman Conchita, precisamente porque así se chamaba as mulleres que traballaban de internas na primeira vaga de migración española a Francia, o sea que recuperan iso, as bon españolas en Francia, chamando efectivamente as Conchitas, non? Pois hai un programa de feministas españolas en Francia que se chama Radio Conchita e que merece moita pena. Bueno, pasamos da Radio Pirenaica a Radio Conchita. Usted ten unha pregunta. Thank you very much for the presentation. I have two questions. First, addressing Maria, and I want to know to what extent you have defined integration. So what does it mean feeling integrated in a new society? If you have some notes dealing with what your interviewees had in mind when answer the questions. So thinking about the labor market, think about the position in the labor market, think about social ties they've developed in Germany or whatever. This is the first question. I hope it's clear. And the second, I don't know for whom, but I think for all of us, and it could be a step further in our discussion, because it seems to me that in all our studies, there is a specific lack of attention dealing with the political behavior. What does it mean for those new migrants or new expats or whatever, taking account the political participation in the new cities, and to what extent they continue to follow national or local political discourses. We know that the political participation is decreasing among the young generation. However, having decided or having forced it to be to move and to leave the country, maybe these affect the political ideas or the way in which they consider politics and try to be involved, or maybe try to move more far away from politics. Thanks. Any more questions? Alejandra? Bueno, eu, por exemplo, vou dar así unhas pinceladas por riba de algunhas cousas que foron saindo e despois, se me permitides, fago ese inciso dos centros. O que me sorprendeu, por exemplo, foi a entrada de Venezuela dentro das estadísticas. Supoño que sempre, claro, é que estamos falando das estadísticas, porque, por exemplo, na miña experiencia, o que me extraña, o mellor é por falta de estadísticas precisamente, é a de xente que marchou a Chile e Perú nestes últimos anos. Entón, eso por un lado. Por outro lado, estamos falando do tema de que se consideran expatriados, emigrantes, tal.
A miña experiencia, sin embargo, moitas das contestacións que levei foi non, somos cidadáns da Comunidade Europea, senón para que tiraron fronteiras. O sea, non queren sentirse de ninguna maneira, para algo fixeron eso, para movernos con liberdade. Referente ao retorno, tamén atópome que, claro, sempre estamos a falar do retorno, entón, pois, aquí digamos que a problemática que hai é que esas políticas de retorno redáctanse aquí, entón o emigrante, o expatriado, non sei xa como dicir para non entorpecer a ninguén, é que o que pensan é que se ten que redactar coa xente realmente que vive fora. Eles saben o que precisan para volver. Eso é outra, non? Que sempre estamos a discutir. Referente ao exemplo que pon Seixas de Estados Unidos, non precisamos ir ali. Temos o caso de Liechtenstein, está aquí en Europa. E creo que nunca falamos de Liechtenstein e agora é o modelo a seguir precisamente. Donde máis poboación galega hai, donde máis fluxo migratorio dunha certa zoa de Galicia hai, donde se mantén todavía este vínculo entre vella e nova diáspora, e que tamén tende a desaparecer, ou polo menos coa conversa que tiven fai 2 semanas, porque non hai ese relevo xeracional nese, digamos, traballo altruísta do que falamos sempre, non? A parte, si hai oferta de traballo, pero tamén hai xente que non quere ir a Liechtenstein a traballar. Entón tamén é outra cosa que falamos cando a necesidade, a obrigación ou a opción de sair fora. No caso de Suiza, que decía Sandra que o mellor era o que se está mantendo no tempo, a diferencia que estou vendo de Suiza está desaparecendo igual co resto de Europa. O que pasa que sí que a emigración o mellor é máis nova, é máis actual que, por exemplo, Alemania ou Holanda ou este tipo de países. Pero a todos lle está a acontecer o mesmo. Xa hai moitos centros que desapareceron e outros que fan unha actividade e parece, non é por insultar ni moito menos, pero sí é certo que parece unha cesta do inserso. Non hai xente nova, o sea, a xente que queda daquela primeira emigración. Entón, todos saben que ao final tende a desaparecer. Pero, por outro lado, tamén están a resurxir novos centros como tales e novos movementos migratorios con ganas de, como é o caso de Holanda. Holanda foi un lugar importante da emigración dos 60 ou incluso anterior, con centros moi importantes. De feito, de Rotterdam, que pechou xa fai anos, foi un bastante claro exemplo. E hoxe si me atopo, polo menos dende a plataforma de embaixada que nos contactan, para resurxir e intentar formar. O sea, si hai xente nova, non estou falando da bella diáspora nova, que quere facer cousas en Holanda e volver a retomar ese tipo de iniciativas. En Suiza tamén temos o caso de Basilea. Creo que tamén é un claro exemplo de como se mantén a identidade cultural, idiomática, todo nun país como é Suiza. Ti podes ir ali e ver como os nenos nacidos de segundas e terceras xeracións falan galego e co acento bergantiñán. Entón tamén creo que é un claro exemplo de como se vai movendo dentro dun mesmo país os diferentes galegos. O que decía, por exemplo, Antía, deste compartir con outras nacionalidades, por exemplo, os portugueses, os centros galegos, eu creo que aquí tamén hai unha imaxe moi distinta a día de hoxe dos centros galegos, por exemplo, en Alemanha, que é onde máis desapareceron. É que, ao final, tanto as infraestructuras como ese relevo xeracional que non existe, chega un momento que delegan esa xerencia das entidades aos portugueses que quizáis por costumes, por idioma, por, non sei, ao mellor son os que máis nos semellan. Entón, non é que compartan, é que son os portugueses os que manteñen a entidade, e son os galegos simplemente os que manteñen ese nome. Entón, claro, atópaste con que, sí, pero está acontecendo, é unha realidade que non se fala. Entón, creo que aí tamén está un gran debate, o sea,
O de ir a un centro galego e non sentirte identificada, claro, pero non é solamente porque fan este tipo de actividades, como decía el, pero é que tamén, por outro lado, tamén se atoparon moita xente nova que quería facer cousas, pero tamén había ese vínculo político camuflado e de pisar co pé no sobrado. Entón, había un choque tamén xeracional. Entón, eu penso que todo este tipo de factores foi os que tamén crearon esa barreira entre nova e bella diáspora. E logo as circunstancias das novas xeracións, evidentemente, movimentos e todo este tipo de cousas. Any more questions? Máis preguntas? Bueno, eu, se non hai máis preguntas, como xa temos que ir, se me permitides, son un par de cuestións, porque os vosos relatorios eran realmente moi suxerentes, estaban cheos de unha grande riqueza de matices e de ideas, non? Entón, unha cuestión xeral, eu sigo a topar unha certa confirmación dun bello dictum dos estudos migratorios e da historia das migracións. Non emigra quen quere, senón quen pode. Quizáis agora é máis doado emigrar, porque está Ryanair, porque, en fin, as distancias, sobre todo coa Europa, está máis perto, pero compre ter, igual que antes, coñecementos ou coñecidos. Isto tamén explica os diversos xeitos de inserción. Eu, volvendo ao meu microexemplo muniqués, a maior parte da xente tiña coñecementos, pero todos tiñan algún coñecido, máis na liña que sinalaba Antía, non? É dicir, coñecidos próximos da mesma xeración. Moitas veces redescóbrese, efectivamente, hai un certo capital migratorio, pero que moitas veces se redescobre só cando che toca a ti. É dicir, todos temos historias, eu, cando empecé a interesarme pola migración, ainda que na miña familia o meu pai nacera na Habana, 3 dos meus tíos, 3 dos meus tíos avós morreron en Bos Aires, pero eu non tiña iso presente nos anos 80 e 90. A nosa xeración era ollar para Europa. E a migración pertencía ao pasado. Moitas veces redescobres iso, pero como unha construcción ex post, non? Pero que sigo a ver un pouco esa cuestión, é dicir, eu, como xa digo, a maior parte tiña coñecementos, pero lo que estaba un señor, que xa non era un rapaz, de Sanxenxo, que era ebanista, que quedara no paro, e que resulta traballaba nunha ebanistería en Murnau, un lugar perdido de Baviera, moi bonito, onde pintaban os impresionistas sobre a Gaita. Claro, pregunta ella, Salva, ti por que apareces? Por suposto, ni sabía inglés, ni sabía alemán. Bueno, aprender algo de... Dice, bueno, pues porque unha señora de aquí de Murnau veraneaba ali en Sanxenxo, bueno, non é de Sanxenxo, unha parroquia interior, e entón, pois, eu non sabía que facer, pregunteille, dixome, mira, pois eu coñecí da carpintería, falou con el, era un bo ebanista, e leva varios anos ali, a familia vivindo en Sanxenxo, porque a muller lle dixo que non ia vivir a Alemania. Entón, claro, isto é nova diáspora, pero os mecanismos nos lembran máis ben os de outras épocas. Non quero dicir que nun mesmo mundo hai realidades paralelas e moi diverxentes, pero, en definitiva, seguimos vendo iso. Coñecementos ou coñecidos, en maior ou menor medida. Ainda que despois haxa que complexizaros, un elemento que eu non atopei, quizáis nos vosos relatorios, que é o Estado. As políticas de integración, as políticas laborais, as políticas sociais de cada un dos estados. Porque se a doutora en Historia de Bordeus probablemente fose a Alemania, tería ido á oficina de emprego, teríanlle dito, como doutor en Historia difícil, se vostede non fala un bo alemán, etc. Pero mira, vai facer vostede o que en alemán chama unha Fortbildung, unha formación continua. Ímola reciclar porque sabe que o mellor no sector museos. Entón, 3 anos, Fortbildung, un rollo, pero bueno. Eu digo, poñovos un caso concreto a unha das miñas colaboradoras na Universidade de Múnich, que tiña un Olestul, era polaca, pero estudara en Alemania, casara cun asturiano de Cangas de Narcea, este asturiano era abogado, en Múnich chegou, non sabía alemán, non sabía nada, sabía moitas cousas, pero non sabía alemán. Entón, as primeiras conversas, se ven en alemán, ele estaba perdido, facíanos a pavada e despois... Entón, eu, sinceramente, o meu prognóstico era Manolo non atura, en 2 anos volves a Oviedo.
Non, pero resulta que fixo unha Fortbildung, eu non sei que lle aprenderon e que non, pero despois entrou a traballar nunha notaría, puxeron a traballar con temas relacionados con Latinoamérica e agora o que está máis contente da vida en Múnich non quere volver e gaña, por suposto, 3 ou 4 veces máis que a nós. Bueno, por lo menos que a min. Quero dicir que tamén temos que ver isto, a ver, unha decisión, estou de acordo con vos con unha decisión, pero unha decisión que se toma nun contexto de información borrosa e que moitas veces, sempre unha decisión que implica un risco. E que unhas pode sair mellor e que outros lles pode sair pior, pero isto, bueno, é a historia das migracións, a fin de contas. A historia tamén das migracións pasadas, en outros contextos, con outras antes, alfabetización xa de estar cualificado, hoxe, sobre todo para ir a Europa, un chanzo máis, non? Entón, que claro, cualificacións transferíveis, pero tamén dependen das políticas sociais de cada un dos estados. Igual que, por exemplo, no caso de Suecia, como que tamén fixestes traballo de campo en Suecia, non? Eu para a miña tese, non no proxecto que A min, o que me ten, por lo menos contado, xente profesionais que traballaron en Suecia, é que veñas onde veñas, che fan un curso de integración na cultura sueca, e que sexas de Afganistán ou sexas de Portugal, aí che ensinan cosas básicas como aquí non se maltrata as mulleres, non sei, cuestións que en teoría europeus non habería que ensinarles, por lo menos en teoría. É que entón que moitas veces iso operaba non como un mecanismo de integración, senón de barreira, porque, tía, membro da Unión Europea dices eu porque teño que estar escuitando isto. Penso que, ás veces, a ambiguidade destes... Non tedes que responder, pero, bueno, simplemente un comentario final, se se quere. María, penso por orden, non sei. Cuestión da... pero non sei... Sí. É que non sei o seu nome, pero a cuestión... Roberta, que non puiden asistir estes días, de como entende a xente entrevistada a integración. Bueno, eles o que tratan de ter é vínculos coa sociedade de acollida de alguna maneira, non? Ben sexa a través de amizades, de ter coñecidos persoas alemás, de acudir ás súas celebracións, festividades, máis ben, digamos, en termos sociais, non? Porque a nivel laboral, coa cualificación que teñen, en certa medida, xa se ven integrados. Obviamente, é unha cultura laboral e profesional completamente distinta a que temos aquí, pero que non ten tantas trabas a nivel laboral como no eido social. Entón, eu entendería máis que a búsqueda de lazos sociais coas persoas dali, de poder ter amizades propias dali do país, non? Non sei se por aí lle respondín un pouco a súa cuestión. Entende galego? Did you understand more or less? Or do you yeah. Sí. Okay. Se c'è bisogno, però. Ok. ¿Quieres contestar algo máis? Quedou así un pouco no aire dentro de datos de PP. Sí, dos datos. Sí. Que, bueno, claro, hai que falar de que os datos hai que ter en conta que non representan a realidade, e que mellor podemos estar falando de que se multiplica bastante, eso por un lado. E logo, por outro, aquí non entramos no tema das saídas cara ao resto do Estado, que sí que son moitísimo máis intensas. Na xuventude son moi fortes. Entón, bueno, xa non recordo exactamente a pregunta, teño xa algo moi vago anotado, pero quería apuntar iso respecto ao que comentabas. Si, vou retomar rapidísimo un pouco todo o fío das intervencións, porque efectivamente o debate é sempre o que máis, non? O que máis gusta, non? Deste tipo de encontros, retomo un pouco coa resposta tamén de Sandra a túa pregunta. De todas maneiras, si facemos un cálculo moi bruto, e isto vai quedar grabado, e eu dou clase de demografía, pero, bueno, en fin, tanto ten, vamos a ser brutas. De 2008 a 2020, aquí hai 110.000 persoas que marcharon. Así, sumando bruto, 110.000 persoas é casi un 4% da poboación galega, un 13 bastante por cento, así tamén o bruto. Non é pouco, non é nada pouco. E, como di Sandra, faltan as emigracións ao resto do Estado e aquí hai unha infraestimación que, como non a podemos calibrar, pois non se pode decir moito, non? Pero as estimacións de infrarrexistro do caso de migración española a Alemania, que aí sí que temos algún tipo de medida, son de 3 ou 4 veces, entón é considerable. A magnitude empeza un pouco a tomar outro tipo de forma. De todas maneiras, como di Sandra, as cifras hai que tomalas como tendencias, como apuntar
antes que, porque está claro que tampouco temos interese en medir a emigración e o seu volume actual. Tan fácil como introducir unha pregunta na enquisa de poboación activa do número de persoas ausentes do fogar para ter unha cifra de emigración. Tan fácil como iso. Non a temos, pois xa está. Punto, pois está sin facer, pois xa está. Para preguntarnos Por que polo será? papel do Estado, neste caso do Estado emisor, pero se nos preguntamos polo papel do Estado receptor, efectivamente estou de acordo, non? Que se cadra unha dimensión que necesitamos problematizar bastante máis. Sobre todo porque efectivamente estamos indagando moito en esta cuestión de que é novo na nova emigración e que é novo nos novos contextos de acollida, porque xa eran vellos e que é novo neses novos contextos, porque algo cambiarían tamén, non? Entón, eu penso que esa pregunta tamén ten que estar sobre a mesa, porque basta decir de somos máis novos, somos máis cualificados. Bien, e en Alemania como son como contexto receptor? E en Francia como son como contexto receptor? Que hai de novo en ese novo destino? Non? Efectivamente, de todas maneiras, eu cada vez me inclino máis a pensar que llevamos a chamar nova emigración porque é recente, máis que porque é novedosa. Así como conclusión, non? E xa non me alongo máis porque senón xa nos metemos en moi tarde. O que pasa, bueno, é unha cousa que me quedou antes no tinteiro. Hai inmigración clásicas, vagas a América, Europa, etc. Temos a nova emigración, a nova diáspora, poñamos, supoño, o punto de partida, non sei se o discutichedes onte, pero probablemente 2007, 2008. Que pasa cos galegos que en Fuerteventura traballan na construción, xa dende os anos 90, aos moitísimos, polo menos ourensáns, seguro que galegos tamén, de toda Galicia, digo, que se marchaban en autobuses a opositar a Madrid e que despois enchían as oficinas de correos de todo o Estado. É dicir, eu creo lembrar que xa antes de 2008, na Voz de Galicia, en outros xornais, de cando a veces sacaba aquilo de que somos outra vez un país de migración. Seguía a ser xente relativamente cualificada que buscaba, sobre todo, traballos dentro do Estado español, que non son exactamente o perfil do técnico de non sei que se vai ya, non? Senón simplemente xente que quería ser funcionario de Facenda en Ávila, porque non podía ser o aquí, non? Entón, claro, como conceptualizamos iso? Eu creo que iso tamén ten a ver con esa peculiaridade galega, a que antes apuntaba. O sea, le vamos exportando mão de obra cualificada e ao mesmo tempo importando mão de obra non cualificada ou menos cualificada bastante tempo, que é unha mudanza radical a respecto do que era o modelo migratorio clásico. Pero supoño que iso tamén haberá esas fases de transición, tamén haberá que alguna vez poñelas no mapa. E a segunda cuestión que é máis xeral, onde se falou moito de precariedade como novo conceito chave, non? Agora pregúntome, precariedade, de acordo, pero non estamos realmente volvendo ao conceito clásico de expectativas. É dicir, ti estás mal pago no teu traballo, tes unha formación, tes outras expectativas, por tanto baste. E baste porque podes. Pero, en fin, isto en parte tamén é a historia da inmigración clásica. Sabemos que a xente non sempre seguía por fame, miseria absoluta, porque se non tes recursos, non tes recursos, senón que, bueno, podías ir a Brasil porque che pagaban a pasaxe, pero a través de condicións de semi-escravitude. Pero, no fondo, teña moito máis a ver con expectativas. Eu podo estar mellor noutro lugar. Entón, as capacidades, no fondo, eu creo que o concepto de precariedade estamos a dar outra, que non discuto, pero estamos de outro termo para o que antes chamamos, os historiadores, polo menos, expectativas. Pero que por aí vai. A nivel micro, claro. Pero a nivel macro hai que darlle un nome, por iso de precariedade ben ha caído, non? Por suposto. Pero como seguimos a pensar en Galicia que somos un país de migrantes, eu creo que tamén por iso ás veces é ese paradoxo que os novos migrantes non se ven a sí mesmos como emigrantes porque pensan automáticamente no que todos pensamos, que era a imaxe da xente, da multitud de virada de costas que vai cara ao barco. Pensamos que os emigrantes eran pobres, os emigrantes eran... Bueno, sí, pero había migrantes de segunda clase, había retornados, en fin, era toda unha historia moito máis complexa. Pero que o peso dese imaginario está moi presente, sobre todo na sociedade de partida. Pero que na sociedade de destino, claro, non se ven en parte a sí mesmos como emigrantes, porque unha etiqueta que asocian a outro tipo de migrante. Da mesma maneira que os migrantes da posguerra, que nos anos 60, cando a xente, José Fernández Vicente, outros autores, ou Rui Farías, aí presente,
ten feito entrevistas con esta xeración, moitas veces, como a etiqueta exilado xa tiña outra legitimidade, presentábanse como exilados da fame, exilados da pobreza. Justamente quería hacer un comentario seguido de que estabas a comentar, porque esa distorsión sobre a nova emigración ou a densidade ou a cantidade de novos emigrantes tamén pode ser ao revés. Eu, por exemplo, que vivo en Argentina e que fixen fai algún tempo algún traballo sobre a nova emigración española na Argentina, que de pronto foi unha cousa que gañou o Estado Público, que saía na prensa, que cantos españoles están a chegar de novo a Argentina, que tiña moito que ver, entendo eu, con unha cuestión tamén ligada ao imaginario, que o imaginario de un país que foi de inmigración europea e que de pronto decía, bueno, temos unha situación, ou Europa está en unha situación na que voltamos a recibir migrantes, pois resulta que cando poñíase a ver polo miúdo quiénes eran esos inmigrantes españoles que estaban a chegar a Argentina, en realidad eran argentinos con doble ciudadanía española, prácticamente todos. E ademais, era moi interesante porque a relación entre a nova emigración, a suposta nova emigración e a bella emigración era prácticamente inexistente. Non tiña, a grande parte dos que chegaban non tiñan relación co país, non tiñan antigos emigrantes. De feito, os galegos, por exemplo, eran unha cantidade mínima, sendo que en Argentina a mitad dos españoles eran galegos. E ademais, falando tamén das expectativas, esa xente prácticamente estivo moi pouco tempo no país. Cando a situación económica argentina voltou a baixar, simplemente reemigraron a outros países de América que estaban en mellor situación. Ou regresaron a España. Queredes decir algo sobre isto? Sí, eu penso que está moi ben ese apunte porque incide en algo que comentábamos ao principio, non? Que esta, en fin, este mito, non, de emigración autóctona, de xente nacida aquí, aparentemente sin vínculos, moi cualificada, que parte tal, e realmente son procesos de saída profundamente mestizos, a moitos niveis, non? Mestizos, pois, por herdanzas de nacionalidades e de vínculos con procesos previos cos que xa non se ten conexión, pero tamén con procesos de inmigración estranxeira, non? E de saídas e retornos aos países de orixen. Entón, eu creo que nos obriga, non? Desde o ámbito académico, problematizar e complexizar e dicir, non nos presenten unha imaxe tan profundamente reducionista da emigración galega actual, porque non é un espello no que poder mirarnos, non? Moi ben, pois, bueno, penso que poderíamos seguir a debater sobre este tema horas, non? Que ademais é máis diverso. No programa figura efectivamente unha intervención ao meu cargo, no que eu pensaba cando concibimos este seminario e o Consello da Cultura Galega e o Arquivo de Migración Galega estaba a levar adiante en tempos prepandémicos unha aposta, unha iniciativa que era crear un portal na rede, un chamado Novas Diásporas. Tiveronse algunhas xuntanzas con membros tanto da nova diáspora como de segundas e terceiras xeracións da bella diáspora, nomeadamente Nova York, Sao Paulo, Río de Janeiro, perdón, Buenos Aires e Múnich. Foi un programa, ese, digamos, proceso de consultas ficou interrompido pola pandemia e aínda non se puido retomar como é debido. Sinceramente explico en 2 minutos, porque a miña intención tería sido en condicións normais presentarlles algo semellante ao deseño, o rascuño deste portal web, pero non é posible. Polo de agora, simplemente dicir que a intención é crear un portal de intercambio onde se poidan comunicar galegos e galegas de primeira, segunda, terceira xeración, asimilados, xente vencellada á cultura ou á identidade galega dende moi diversas posicións, en senso moi amplo e moi cívico, se se quere, poidan intercambiar experiencias, relatos, que teñen unha faceta creativa, que teñen unha faceta, unha dimensión, digamos, simplemente de intercambio de pareceres, que non pretende ser unha edición bis de Galicia Aberta, é dicir, aí non sería un lugar para información sobre bolsas, oportunidades laborais, contratos, etcétera, ou trámites consulares, que non pretendía tampouco substituir
os grupos de WhatsApp privados que son os máis efectivos a hora de buscar traballo ou a hora de buscar aloxamento, senón que a nosa intención, un pouco seguindo algún exemplo, por exemplo, o de Euskosare, de outras diásporas, sería crear un foro de intercambio. Claro, temos moitas dúbidas con isto. Moitas dúbidas que ainda non resolvemos de todo. A primeira é se un portal web no 2021 aínda fai algún sentido. Temos serias dúbidas porque, obviamente, as novas xeracións, pues, os que estamos en Facebook, por exemplo, xa somos os non tan novos, cando menos. As novas xeracións van por Instagram, van por Telegram, van por TikTok, etc. Entón, claro, van por contidos moito máis breves, moito máis esquemáticos. E o segundo, noso problema do formato é a quen te dirixes. Terceiro, é dicir, galegos de terceira xeración, como definimos galegos e galegas, que sempre non deixará de ser un debate aberto. E terceiro, como manter o interés a continuidade. Claro, unha das cousas, a todos se nos piden un escrito, di, bueno, conta como che vai en Liechtenstein. Bueno, pois moi ben, sempre terás que cho contan, pero despois, o mellor dentro de 4 meses xa non ten gana de volver a reengancharse e volverche a contar algo. Entón, temos moitas dúbidas sobre o formato, sobre o deseño, sobre a capacidade de facelo atractivo. Tampouco non queremos que iso sexa, digamos, un cahier de doleans, un caderno de queixas, hai que ver que mal me vai, ou hai que ver que antipáticos son os de Liechtenstein, como son poucos, pois por iso, pouco probable que pode que haxe algún. De todos os xeitos, seguimos a traballar nisso. E polo de agora non podemos, infelizmente, presentar máis. Así que, se vos parece, deixámosle aquí, a coordenadora do simposio, creo que debería pronunciar algunhas palabras para o peche, se te parece. Sí. Pois moitas gracias, José Manuel. Efectivamente, estaba un pouco esta iniciativa en riba da mesa, pero eu penso que tamén a raíz do que fomos debatindo na xornada de onte e nesta mañá, algunhas ideas por onde podería ir encamiñado, non? Algún portal ou algún outro tipo de iniciativa para conectar coa nova diáspora, sí que xa levamos na carteira. Bueno, quero agradecervos a todas as persoas que viñestes, que participastes do programa, tamén as que o seguistes vía streaming, a vosa participación e a colaboración. Penso que ten sido moi interesante e moi fructífero o intercambio e que ademais o pasamos tamén francamente ben nos nosos intercambios. De aquí vai a sair, obviamente, e como sabedes as persoas que intervistes, unha publicación que recolla todo isto que acabamos de presentar, pero eu creo que de alguna maneira debería de sair tamén unha nova sinerxia, unha nova xenda investigadora. Pois de Manda Alejandra figuraban ideas tamén moi interesantes, pero do propio debate xurdiron elementos que temos que vencellar. Pero a min o feito de que haxa centros galegos con xerencia portuguesa me parece máxico. Así que eu creo que desde logo eso é algo que... Os dirixentes máis novos da colectividade galega da Argentina, non vou dicir o seu nome, porque non o digo ben, porque ten dous apelidos que parecen nomes propios, non ten nada de galego por ningún lado. Fala galego mellor que a nós. Simplemente se convenceu, sempre recordo unha secretaria da Federación de Sociedades Galegas da Argentina, infelizmente finada hai uns anos, que tiña 3 avós alemáns, unha avoa galega. É dicir, porque estás aquí non estás no centro alemán. Dicía, porque coa avoa galega me levaba mellor. Claro, porque eso recupera a bella idea, que os vencellos da etnicidade tal son construídos. Efectivamente, para min recupera a bella idea de Manolo Rivas, que creo que recuperaba tamén dunha persoa que falaba que galego pode ser calquera, e que ten gran trascendencia esa frase. Entón, en calquera caso, espero que levemos unha intensa colaboración futura e que teñamos un pouco actualizado o noso panorama sobre as novas diásporas. Moitas grazas de novo ao Consello da Cultura Galega e ao Arquivo da Emigración polo seu apoio constante na realización destas xornadas e grazas a vos. Nun centro galego imos xantar. Sí, efectivamente.